Os Axóuxeres. Pintamonas. Hoxe toca disfrazarse. E ímonos disfrazar pintando unha parte do noso corpo. Pintamos na man uns monecos. Fixádevos ben. O primeiro que temos que facer é buscar alguén que non teña cóxegas. Despois imos pintando con moito cuidado os dedos, un por un. Tamén lles poñemos enriba algunha roupiña. Xa temos os nosos monequiños. E por aí detrás, quen está? Ola, Antón. Ola, Lúa. Tes unhas flores moi bonitas. Moitas grazas, Lúa. Ves do hospital? Sí, Antón, veño do hospital. Onde está Pelouro? Estará xogando cos seus irmáns, Xan e Iria. Xa case é hora de xantar antes de estar a piques de vir. Aí ven o amigo Moncho no seu monopatín. Hola, Iria. Hola, Xan. Hola, Moncho. Cada vez andas mellor nun monopatín. Sí, és un rapaz pegado a un monopatín. Gústame iso. A min gustaríame moito aprender. E Pelouro, onde está? Foise con Roy. Andan case sempre xuntos. Sí, é un rapaz pegado a un marciano. Roy. De onde sacaches ese nome? Roy. Non o entendo. Chámanme todos así, por que será? Menos, a comer. Comer. Sí, Pelouro, comer. Iso sí que é unha boa cousa. Os Axóuxeres. Mudo o nome. Imos debuxar unha locomotora. E para debuxala, imos usar as letras que forman o seu nome. Empezamos polo L. Non vexo nada. A modo, Roy, xa verás. Imos coa segunda, a letra O. Sigo sen vela. Quedan moitas letras aínda. Seguimos coa letra C. Non a vexo nin sequera un chisquiño. Xa verás, espera un pouco. E agora a letra O. Aínda nada de nada. Vala empezar a ver agora. Collémolo M. Pois aínda non vexo nada. Paciencia, Roy. Seguimos con outro O, o terceiro. Non vexo ningunha locomotora. Espera un pouco. Agora poñémolo T. Nada. Vala ver de contado. E o outro O, o cuarto. Cantas letras?
Aínda nos quedan dúas. Imos coa letra R. O dobre de antes, nada de nada. Xa estamos a piques de rematar. Acabamos coa letra A. Aí está! E agora, para que a poidas ver mellor, ímola pintar. Locomotora. Roy. Escaleira. Imos facer unha escaleira de palabras. A ver se coñecedes o significado de cada unha delas. Empezamos. La. La, ademais de ser unha nota musical, é o pelo da ovella, que se usa para facer roupa. Poñemos outra letra. Mal. O mal é aquilo que prexudica, que dana, o contrario ao ben. Así que xa sabedes, facede sempre o ben. Outra letra máis. Lama. A lama é unha masa branda e pegañenta que se forma ao mesturarse a terra e maila a auga. Imos pola quinta letra. Ramal. Un ramal é a parte que arranca da liña principal dun camiño. E tamén a corda que se ata á cabeza dun animal. Agora a sexta. Alarma. A alarma é o aviso ou sinal que se dá cando hai algún perigo, para que a xente tome precaucións. Rematamos cunha palabra de 7 letras. Amarela. A amarela é a cor que teñen os limóns maduros, o sol, os plátanos e unha chea de cousas máis. Seguro que coñecedes moitas.